Bueno, buenos días a todos. Iniciamos a sesión co primeiro punto da aprobación da ata da sesión anterior. Non sei se hai algo que decir por parte de alguén con respecto ao acto do pleno anterior. Bueno, paso Begoña. Incorpórase a Begoña Seco, concejala, teniente alcalde. Entonces entendo que será por unanimidade, pero pasamos a votar. Votos a favor da acta, unanimidade. Segundo punto, renuncia do concelleiro Francisco Xavier Molinos Campos. Presentou con data de registro de entrada de 1 de marzo de 2021 Francisco Xavier Molinos Campos, concelleiro de Outeiro de Rei pertencente ao Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego Expón, que con motivo de ter sido proclamado concelleiro pola Xunta Electoral de Zona de Lugo na sesión de 2 de xuño de 2019, tomando posesión de dito cargo na sesión plenaria celebrada o día 15 de xuño de 2019, conforme a legislación vixente, renuncia ao cargo de concelleiro de Outeiro de Rei, o que asina en Outeiro de Rei o día 27 de febreiro de 2021. Vale, eu como non lo vexo que está aquí presente, pero bueno, é igual. De todas formas, quero agradecerle ao señor Molinos o seu traballo ao largo deste tempo e nada, por parte do equipo de goberno non hai ningún problema, pois é unha decisión. Pero, bueno, entendo que con concellal ten o dereito, perdón, Outros caramba. no, creo que non deixa. Creo que ten o dereito de cando quere renunciar a un cargo electo que o debe facer. Entonces, por tanto, por parte nosa, nada máis que eso que acabo de decir, que agradecer o seu traballo nesta corporación ao largo deste tempo que estuvo con nós. Creo que temos que votar a toma en consideración. En consideración do escrito. Un comentario, se me permite. En todo caso, agradecer as palabras do alcalde con respecto ao compañeiro Xavier e tamén manifestar que é unha perda importante, desde logo para o BNG é unha perda moi importante pola súa forma de traballar e polo que leva feito ao longo deste tempo, pero sobre todo, sinceramente, creo que é unha perda importante para o Concello. O problema é que a dedicarse á política de forma non profesional leva este tipo de cousas e non sempre a nosa vida nos permite poder dispoñer do tempo que é necesario para levar adiante o traballo político, non? En todo caso, incluso é un acto de responsabilidade cando se considera que non se pode facer un traballo, pois renunciar e deixar que o faga outro. En todo caso, vamos, sumarme ao agradecemento ao traballo que fixo nestes casi 6 anos de concelleiro. Hai unha intervención máis? Vale, pois nada, por parte nosa dito que agradecemos, a pesar das discrepancias que podemos ter desde o punto de vista ideológico, que evidentemente son claras e evidentes, pero agradecemos o traballo que desde o seu punto de vista supoño que sería positivo e desde o noso políticamente, como é lógico, discrepamos, pero que desde o punto de vista tamén personal lle deseamos a máxima suerte na vida e no seu futuro, tanto en vida como profesional. Pasamos logo a votar entonces a votos a favor, unanimidade. Terceiro punto, aprobación inicial da ordenanza municipal reguladora do uso de zonas verdes, áreas recreativas do Concello de Outeiro de Rei. Bueno, aquí temos unha ordenanza que se refiere que non había ninguna ordenanza con respecto ás zonas verdes e áreas recreativas, etcétera. Entonces, que xa se falou na comisión, e creo que o grupo da oposición xa a conocen, e xa falamos algo sobre ela. Entonces, leva unha serie de regulacións, leva tamén a posibilidade de unhas sancións en caso de que haxa vandalismo e unha convivencia incorrecta nesas áreas recreativas, e leva con respecto á área recreativa de Santa Isabel algo especial, que é unha zona de aparcadoiro e non é unha remuneración, ou sea, unhas tasas por eses aparcamentos.
que son de 10 euros para vehículos que non señan do Concello, de xente que non señan do Concello, que é unha tasa reducida tanto para xente sin mobilidade, e eu creo que aí nos referimos precisamente a xente que ten tarjeta especial de aparcamiento, creo que é así, non? Así non tal. E para os veciños deste Concello. Realmente facemos esta situación especial en Santa Isabel porque Santa Isabel a veces no verán, sobre todo nos meses de, evidentemente ao largo do resto do ano non ten ningún problema, pero sobre todo nos meses principales de julio, agosto, a veces septiembre, a veces junio tamén, pois hai, bueno, pois unha situación así un pouco de pouco orden, digamos, dentro desa propia área recreativa, e a veces con moito ruídos, con pouca limpieza, etcétera, por parte dos usuarios, evidentemente de algúns, non de todos. Entón, con estas ordenanzas e con esa regulación do tráfico nesa zona, pois intentamos e creemos que con eso podríamos recuperar esa área recreativa máis para os veciños de Outeiro e, sobre todo, máis non tanto só para os veciños de Outeiro, sino para a xente que máis ou menos manteña aí unhas actitudes pois de convivencia, de concordia, de normalidade de ruídos, de limpieza, digamos, de manter a área nas condicións que atopa, polo menos, non? Entón, esperamos que con esta ordenanza podamos corregir esa situación que ademais suxera queixa de moitos veciños deste municipio, moitas veces por non faceremos algo de control sobre esa área para que eso non suceda e para que se poida disfrutar, posto que é un entorno enormemente bonito, un espacio natural moi singular, pois para que a xente de Outeiro de Rei primeiro e despois de fora a use con unhas condicións que permita ser agradable para todo o mundo que esteña nesa zona. E xa digo, os problemas surgen fundamentalmente no verán, ao largo do ano despois non hai moitos problemas, pero bueno, a ordenanza refierse a todo o ano e para as outras áreas recreativas e para as outras zonas verdes, aunque non temos nada de tasas de aparcamento, pois evidentemente se utilizarán os mesmos criterios para que se manteñan limpias, para que se manteñan cuidadas, para que non se fagan digamos, actuacións de mala convivencia, non? Entonces eso é un pouco que buscamos con esta ordenanza. Esperamos conseguir. Non sei se hai alguna intervención por parte dos distintos grupos. Tamén, sí. Venga. Bueno, grazas, bo día a todas. Nada, simplemente quería manifestar que nos parece ben que é unha ordenanza que regule tanto as áreas recreativas como as zonas verdes. O que pasa que queda sen nos un millón un pouco coxa. Pois, bueno, xa que nos facen unha ordenanza que regule esas zonas, pois a mellor podíamos aproveitar para regular tamén unha cousa máis. Podíamos meter nesa ordenanza algo que regulara a protección da flora e da fauna desas zonas, que nos consideramos, sobre todo, por exemplo, na zona de Santa Isabel, que é moi importante tanto a fauna como a flora que hai, pois protexela. Podíase tamén añadir que cando se fagan reforestacións se fagan pois, con árbores ou con arbustos autóctonos. Quizá tamén se podía controlar un pouco que os herbicidas que se usaran nesas zonas, pois para que sexan un pouco máis ecolóxicos e menos agresivos tamén co medio ambiente. Bueno, completando un pouquiño máis. E despois sí que nos inqueda un pouco, nos preocupa como vostede falaba de que iba a haber unha serie de sancións e infraccións a xente que non cumplira dita ordenanza. Sí que nos preocupa un pouco como se vai vixiar todas esas medidas que aparecen na ordenanza. Pois tampouco, ou polo menos non o vin claro, quen vixiará ou quen sancionará nesas zonas. E outra cousa que tampouco nos quedou claro e que sí que é certo que teñen preocupación, sobre todo algúns dos veciños que teñen fincas
na zona da Santa Isabel, que teñen que pasar esas fincas de atrás, que é a única zona pola que, o único sitio por onde poden pasar é pois pola pista que hai pola Santa Isabel. Como teñen que facer para poder acceder, si van a poder acceder cando queiran. Entendo que cando non haxa, nos meses de inverno poderán acceder sin ningún problema, pero nos meses de branxa, que supoño que haberá alguén que regule eso, que tipo de documentación que teñen que levar para poder pasar co seu coche ou co seu tractor. Eu polo menos non atopei na ordenanza, e iso sí que é algo que lles preocupa, pois eso, sobre todo esa xente que ten ali as fincas. Entón, bueno, sí que nos parece así un pouquiño pobre, xa que vamos a hacer, pois podíamos un pouquiño aproveitala un pouco máis e meterlle pois algunhas cousas máis que nos axudaran a ter as nosas áreas recreativas e as nosas zonas verdes pois ao mellor un pouquiño mellor cuidadas. Non máis, grazas. Vale, eu perdone antes de que faga a súa intervención, porque hai algo que se me pasou antes e que non o dixo, pero incluso aproveitando que dixo ahora do Boca, se queren volver a intervenir, vamos a permitir, porque vou a fazer outra proposta a maiores. Poderíamos meter na ordenanza, non sei se é posible, que os propietarios de fincas ou residentes nesa zona, que o Concello lles conceda unha autorización especial gratis. Vale, podese meter agora. Entón, esa sería un pouco no que está dicindo ti, para que tanto propietarios de fincas que teñan que acceder por aí, como residentes, que hai algún, pois que podan acceder en calquer momento gratuitamente, sin ningún tipo de tasa. Ao mesmo tempo, que tampouco metemos na ordenanza, pero sí que pensamos despois, é outra proposta a maiores, outra añadidura que lle faríamos a ordenanza, é fazer un bono de 30 euros para calquera veciño que o poida pedir no Concello e poder acceder a esa área recreativa e ao aparcamiento todos os días do ano que lle parezca adecuado, non? Pois un veciño de Outeiro, en vez de cada día que queira ir ali sacar un ticket para ir ou pagalo ali se hai vigilante nese momento, que habrá ou non dependendo da época do ano, pois que poida pedir un bono de 30 euros, que me parece que é razonable, para que poida acceder e aparcar todo o ano co seu vehículo. Incluso creo que deberíamos ir un poquinho máis alá e lle podemos permitir que poña máis dunha matrícula, porque hai moita xente que ten máis dun vehículo e entón lle podemos permitir que se ten máis dun vehículo ou se é familia directa, pois se é un pai ou unha nai que teñen un coche, hai un fillo que ten outro coche e son todos de aquí, pois lles permitimos a todos ese bono de 30 euros para que esas matrículas que les digan e que señan ou do mesmo propietario ou da mesma unidade de convivencia, o sea, da familia que vive nunha casa determinada de Outeiro de Rei, que todos poden acceder con ese bono de 30 euros, vale? Entón, se queréis, introducimos estas dúas cousas e non sei se agora queres decir algo máis, porque xa fixaches a primeira intervención, por se queres decir algo máis que non estaba feita a proposta do bono. Vale, digo despois, entón. Vale. Espero que a ordenanza, como comentamos na comisión, que estea na súa forma, que estea rectificada, como comentamos na comisión, que había pois certos fallos que me parecían a min que facían que a ordenanza non fose facilmente comprensible para a xente. Supoño que se está aposta ao público, que todo o mundo vai poder lela, pois ten que ser claramente comprensible. Eso por un lado, supoño que estará todo rectificado, e espero tamén que esta ordenanza chegue a ser efectiva, definitivamente se chegue a aplicar, e supoño que haberá vixianza para que isto suceda e que sexa realmente positiva para este Concello. Nada máis. Non, pues, estaba notando. Entón, en contestación ao que nos decíais,
pois estaba un pouco coxa, mellor con isto xa empeza a poder camiñar con regularidade. Con respecto á flora e á fauna non é competencia do Concello. Evidentemente, calquera actuación que se faga aí por parte do Concello de plantación ou de corte de árboles sempre se ten que facer tendo en conta a zona onde está, que é unha zona protegida, ao margen de que tuviéramos unha ordenanza ou non a tuviéramos. É unha zona da Red Natura, unha zona LIC, e dentro da Reserva de Biosfera, entonces sempre, como é lógico, o único que se corta ali por parte do Concello son árboles secos, cando están a punto de caerse, que a veces xa se caen antes de cortalos, e despois se fixará alguma plantación que tampouco é moi necesaria na área recreativa de Santa Isabel. Nosotros si que facemos de vez en cando algunhas en outras zonas verdes, posto que a área de Santa Isabel ten, eu creo que máis ben exceso de árboles que falta deles. Outra cosa son unha problemática que ten a beira do río, que é unha problemática grande do río Miño, polo menos nesta zona, non sei se sucede en moitos máis sitios, pero que xa é un tema da Confederación Hidrográfica e do Medio Ambiente, non? Pois cos ameneiros secos todo ao largo do río, etc. E bueno, pois, o que decíamos con respecto aos veciños que teñan fincas ou residan na casa que hai máis adiante, pois evidentemente unha autorización gratuita para que podan pasar por eles como vamos a recoller na ordenanza, para que evidentemente nada máis lexos da nosa intención que complicarlle o acceso a calquera titular de parcelas nesa zona, e menos todavía se cabe aos residentes. Alguna intervención máis? Veña. Agradecemos que teñen en conta evidentemente as veciñas que teñen que pasar por ali e as que viven ali, evidentemente. Chócame un pouco porque desde que se plantexou o de facer esta ordenanza non o tiveran previsto, chócame a desorganización, porque, bueno, estaría ben que xa que a fixeron, que xa fixeran máis ou menos clarificadas, sin ter que facer agora mesmo emendas a si mesmo, máis que nada para saber realmente o que imos votar e os termos nos que quedaría redactada. Entonces, bueno, máis que nada, agradecer que teñan en conta o que lle dixemos e, bueno, que a próxima ordenanza, se pode ser, pois xa viñera un pouquinho máis traballada e, como día a compañera do SOI, pois cunha mellor redacción, o mellor. Grazas. Non sei se quere fazer alguna intervención. Sí, que o mellor, despois de facer estas rectificacións que están facendo, mellor conviña vela para outro pleno, porque nos necesitaríamos o mellor ver se queda todo correcto, se está ben redactado, se está ben expresado ao público. Penso que non estaría mal deixalo para outro momento. Bueno, eu xa dixe na comisión, evidentemente é unha ordenanza novedosa, é unha situación novedosa e ademais un pouco complejilla, porque é unha zona de acceso libre que a nós nos gustaría que fora de acceso libre. Nos vemos obligados a facer algún tipo de restriccións e eu creo que todo o mundo que vive no Outeiro de Rei sabe por qué, e evidentemente nós facemos algunha emenda porque cando comprendemos que algo non está o suficientemente correcto, cambiamos ou modificamos. Esta ordenanza non quere decir que siga así eternamente, evidentemente, pois en calquera momento se pode volver a modificar porque consideramos que a situación o require, porque consideramos que dá un mal resultado. Pois imaginémonos que pase este grado e o resultado é negativo, pois non sei por qué, pero nunca se sabe. Evidentemente, nosotros nunca estamos cerrados, nin somos drásticos, nin mantemos unhas posturas absolutamente rígidas, por decir, o que decimos non nos movemos e como isto é o que nós queremos facer, pois non se vai a mover. Non. Nosotros, evidentemente, cando estamos convencidos de algo, como equipo de goberno que somos, o mantemos, e se vemos que as necesidades requieren modificacións, as facemos. Ahora facemos sobre a marcha. Isto, volvo a dicir, creo que non ten ninguna problemática de redacción, porque é bono de 30 euros para a unidade familiar, con todas as matrículas que teña, acceso gratuito a residentes e titulares de parcelas. Así de literal e así de sencillo. Son as modificacións que introducimos.
Entón, esperar para dentro de un par de meses que volvemos a ter o pleno ordinario, pois, lógicamente, estamos no mes de abril, maio, junio, metémonos xa casi na época onde realmente esta ordenanza debería empezar a ter efectividade para que no grau, depende de como veña o tempo, pois xa se empece a cumplir e, polo tanto, creo que hai que publicala, hai que pasar un tempo que pode ter reclamacións, non? Hai que publicar a aprobación inicial, gracias a información pública 30 días. Claro. E se non metéramos no pleno seguinte, pois non chegaríamos ao brao con esta ordenanza en vigor. Se unha vez que esta ordenanza funcione e llevemos algunha carencia, algunha problemática, como xa nos demos conta dela ahora antes de empezar, evidentemente sí que habíamos pensado nos residentes e o que se pensaba, porque vai ou non vai na ordenanza, o Concello sempre pode fazer unha autorización especial a calquera para deixarlle pasar por aí. Evidentemente xa habíamos pensado neso, pero bueno, tampouco está mal que vaya na ordenanza, por si alguén está preocupado con esa situación, para que sepa claramente que vai a circular por aí con gratuidade como hasta ahora, porque o que se busca non é a recaudación do aparcamento nin da estancia en Santa Isabel, sino o que se busca é que aí haxa unha situación de tranquilidade e da máxima da mellor convivencia posible, e que para facer eso, que evidentemente no grau vai ter que haber algún vigilante, pois necesitamos algún tipo de financiación. Como además tampouco podemos prohibir a entrada a naide, pois o aparcadoiro de 10 euros para o que non é daqui, pois pode ser disuasorio, e é a única forma que vemos de ter un control máis ou menos razonable sobre unha zona pública que non pode deixar de ser pública. Por lo tanto, nosotros vamos a manter a aprobación desta ordenanza para hoxe, con estas dúas modificacións que creo que son moi sencillas e fáciles de entender e non necesitan unha redacción compleja, senón que é unha redacción super sencilla, e, por lo tanto, vamos a someter a aprobación do pleno en este momento. Votos a favor da aprobación da ordenanza con esas dúas modificacións de o bono de 30 euros para a unidade familiar que as matrículas que necesiten, e acceso gratuito para residentes e propietarios que teñan que utilizar o paso por Santa Isabel. Votos a favor? 9. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 3. Queda aprobada. Non está Tania, é verdade, sí, perdón. Non me daban en conta de que non estaba Tania. Sí. Non sei se deu conta o secretario, porque como agora non estamos situados nas mesas aquí arriba, pois a verdade é que... Bueno, cuarto punto, moción presentada polo grupo do Bloque Nacionalista Galego, referente a que o Concello invista os cartos recaudados pola nova valoración de leires dos núcleos rurais en levar o saneamento a eses núcleos. Non sei quen vai a defender a moción por parte do Bloque. Non hai que encendelo. Bueno, a ver, creo que todos somos conscientes de que nos últimos tempos a maioría das persoas do Concello que viven nos núcleos rurais recibiron un montón de cartas en moitos casos, donde se lles informaba que estaba a súa disposición un expediente donde se lles revalorizaba, non? As fincas que estaban situadas dentro dos núcleos rurales. Revalorización que se debía a súa vez a recualificación que fixo o Concello no seu momento. Que fixo neste momento o catastro foi actualizar os valores segundo a calificación das fincas que fixera o Concello xa hai bastantes anos. O que é evidente é que esta nova recalificación vai ter un efecto moi importante non só sobre a cantidad de impostos que pagan os cidadáns do Concello, senón tamén sobre a propia recadación que vai facer o Concello en concepto de IBI, donde vamos a toparnos que
totalidade ou casi totalidade de todas as fincas que están dentro dos núcleos rurales pasan a ter unha valoración de poucos céntimos por metro cuadrado a valorarse por término medio a 2,10 euros cada metro cuadrado, o cal ao incrementar o valor desa forma totalmente espectacular vai tamén incrementar lóxicamente o que se paga por elas, e non só eso, senón que moitos dos seus propietarios que hasta agora estaban exentos porque ao ser rústicas non pagaban, ao pasar a ser urbanas non existe ese mínimo e van a ter que cotizar inda que teñan menos propiedades. A toda esta recaudación súmese xa o que ten anunciado o alcalde en distintos medios de que vai aplicar o que é a suba, o efecto retroactivo desta nova revalorización, co cal os veciños e veciñas que teñen terrenos nos núcleos rurales van ter que pagar non só ese incremento do ano 2021, senón van ter que pagar o incremento correspondente aos 4 anos anteriores. Por moito que despois se diga que se vai fraccionar o que sexa, o certo é que as veciñas e veciños de Outeiro van ter que pagar esa nova valorización das fincas que están nos núcleos rurales correspondentes aos 4 anos anteriores máis este ano, non? Con isto pasan 3 situacións de forma resumida. Por un lado atopámonos con un montón de fincas que si teñen os servizos correspondentes a gas ou saneamento, pero si teñen luz, teñen agua, teñen un acceso, teñen incluso recollida de lixo, etc., pero non están incluídas dentro deste grupo dos núcleos rurais. Fincas que valían perfectamente para poder ser teóricamente edificables, que cumprían todas as condicións, pero con esta división que se fixo hai 20 anos, pois non se pode edificar, co cal siguen sendo rústicas, cando teóricamente, non só por o desexo dos propietarios, senón por lógica, terían que ser urbanas, e nada se pode facer ao respecto. Outro grupo de situacións son aquelas que pasa xusto o contrario, que son moitísimas, donde agora chegalles a carta aos propietarios, ás propietarias, conforme esa finca pasa a ser urbana, pero de ninguna maneira se pode edificar nela. Ben porque non ten a superficie mínima suficiente para poder edificarse, ou ben porque non dá un camiño público debidamente catalogado, co cal é imposible, e falo por experiencia, porque a mí pásame personalmente con unha finca onde non podo facer un galiñeiro, falando en plata, porque a finca non ten acceso a un camiño público e, sin embargo, agora venme recalificada como unha finca urbana. E logo está a gran maioría delas, que son casi todas, que, aínda que se consideran urbanas, non teñen un servicio, non dispoñen un servicio básico como é o saneamento. Nesta moción o que se pretende é moi fácil, é moi sinxelo e resúmese dunha forma moi simple. Se unha finca é calificada como urbana e vai a cotizar e pagar impostos como urbana, o mínimo é que teña os servicios que debe ter unha finca urbana. E co cal, nós o que pedimos é que todo este incremento nos ingresos que vai ter o Concello debido a esta nova revalorización se invista íntegramente, engadíndolle todo o que fora necesario, que ben boa falta lle faría, para dotar as fincas que están nos núcleos rurais, é dicir, para dotar as vivendas que están nos núcleos rurais dese servicio de saneamento que tan necesario é e que tan demandado está en todo o Concello. Parécenos que é unha demanda xusta, que é bastante coherente, que se entende ben e que non ten moito sentido non aceptala. Por certo, que me esquecía, cando unha finca é revalorizada desta maneira, non só afecta o IBI que paga, que tamén, senón que vai afectar cando se haxe herdanzas ou a liquidación ou mismamente a aceptación de herdanza na notaría cando se fai o que é os trámites de notaría, xa se incrementa dunha forma importante, vaise pagar na compraventa desas fincas, cousa que non se pagaba antes, ou un simple acto como é a unión de dúas fincas, ou agregarle unha finca a outra, o feito de ter a cualificación de urbanas, vai haber que pagar por elas e pagar sempre o porcentaxe sobre este novo valor, non só o anterior. É dicir, é certo que vai subir, o que máis vai subir e onde máis se vai notar vai ser no IBI, que vai se notar en moitas outras cousas. O que lle afecta a este Concello é o IBI, é o que cobra o Concello íntegramente, o 100%, co cal nos pedimos que se cobre a maiores con esta nova calificación, que se invirta en levar o saneamento aos distintos núcleos rurais do Concello. Gracias.
que presentan, eu estou totalmente de acordo con que o Concello faga esa estimación do incremento que vai supoñer a nova subida, pois penso que no fondo debería telo feito. Pero no que se refire ao segundo punto, habería que facer un estudo da situación desas fincas as que se lles aplica a subida e se é factible que se realicen as obras para levar ao saneamento que están pedindo nesta moción a todos os núcleos que vostedes comentan sen que fose un gasto excesivo. Sería un gasto excesivo facer esas obras se non hai vivendas que vayan a utilizar eses servicios de saneamento a curto prazo. Estarán de acordo comigo en que sería un luxo e un despilfarro. Por outra banda, e quizá iso máis importante, penso que un imposto non pode ser finalista, é dicir, non pode ser recadado coa finalidade de que cubra outro gasto hipotético, neste caso. Penso que hai no Concello moitos lugares nos que xa vive xente desde hai moito tempo e que aínda que non dispoñen dese saneamento que están vostedes solicitando, a pesar de ter pagados os impostos correspondentes como IBE, licenzas de obra ou tasas por recollida de lixo, por exemplo, pois non dispoñen dese saneamento que estamos dicindo. Por iso que non podo apoiar esta moción, ou me abster. Bueno, pues nosotros non vamos a aprobar esta moción, por varias razón. Algún argumento xa non lo acaba de dar a concejala do PSOE. Evidentemente, un imposto non pode ser finalista. Evidentemente, hai outra cousa que é moi importante. A recaudación deste Concello é perfectamente comparable á de calquera e, sobre todo, comparable ás dos concellos do entorno que nos gobernan, que teñen uns IBEs moito máis elevados que a nós. Entón, aquí a veces se ven a decir unha cousa, pero cando se goberna a facer a contraria. E se non, podemos ver en calquera momento. Cando falan de recalificación, mentira, non hai ninguna recalificación. Hai un planeamento que se aprobou fai moitísimos anos e que Catastro, por unhas razóns ou por outras, non lle aplicou a valoración correcta nin a calificación correcta. O fai agora? Pois é unha decisión do Ministerio de Hacienda, da Dirección General de Catastro, que realmente nosotros pouco temos que ver con ela. Ou, mellor dito, non temos nada que ver porque nin somos a Dirección General de Catastro, nin somos o Ministerio de Economía, nin siquiera somos do grupo do partido político que neste momento sostén o Goberno de España e o Ministerio de Economía, evidentemente. E, por ende, a Dirección General de Catastro. Co cual, realmente, o que está pasando é que Catastro está actualizando algo que non tiña actualizado desde cando se aprobou este planeamento, que non será lá polo ano... ¿Cuánto? 92. Entonces, e evidentemente, aos veciños a ningún, non só aos louteiros, sino a ningún sitio, non gusta pagar impostos. Ojalá pudiéramos ter moitos servicios sin pagar impostos. Isto non ten ningún ánimo recaudatorio. Hai unha legislación estatal que dice o que hai que facer. E nosotros só temos un margen pequeno de posibilidades en mover o tipo de IBI. Pero, evidentemente, se nos comparamos, volvo a decir, os que nos piden as rebaixas, resulta que estamos moi por debaixo dos que nos piden as rebaixas cando gobernan en outros sitios e non fai falta ir 1000 euros. E, evidentemente, nosotros non vamos a fazer as obras que nos digo a BNG. Evidentemente, non. O equipo de goberno ten as súas políticas de inversión e, evidentemente, vai aplicar en función das necesidades que considera en cada momento. Evidentemente, nosotros xa levamos facendo saneamento en núcleos rurales neste municipio e seguirámoslo facendo, pero vaya, non vamos a fazer o que nos dice o BNG. Oiga, usted faga aquí, porque o digo eu, porque aquí hai un IBI que vale non sei canto. Bueno, pois, si o IBI, de todas formas, a recaudación do IBI é importante, moi importante, pero, bueno, está moi leixos de chegar para manter moitos servicios, non? Evidentemente, cando dice, hai algunhas cousas que dicen imprecisos, non sei se é intencionado ou porque non lo saben. Pero cando dice que en algunhas fincas non se poden edificar, evidentemente, se a finca é demasiado pequena non se pode edificar. Se a finca non ten acceso a vía pública non se pode edificar. Pero o seu propietario ten un núcleo rural que, según os acordos que poden tomar entre os propietarios, a mellor pode ser edificable. Se ten no rústico non pode ser edificable. Entón, eso é un tema que eu creo que a xente valora e que realmente, pois eu xa estuve en alguna parroquia alguna vez onde por outras circunstancias non lles interesaba moito o núcleo rural e eu simplemente lles dixen, oiga, pois
non hai ningún problema, pídanos a anulación do núcleo rural e intentamos tramitala, pero realmente eu creo que a xente prefiere que as súas fincas señan edificables e máis en un sitio como a Outeiro de Rei, en algúns casos pois teñen uns valores altísimos a hora de vendelas, me refiero, e do cual me alegro moito, non? Porque será por algo, non? Entón non é verdad que as fincas que están no núcleo non sean edificables. En según que circunstancias non son ou poden non ser. Cales non son edificables as que están fora do núcleo. As que están en rústicos así que non son edificables. En ningún tipo de circunstancia. E tampouco é certo tal como pretende usted decir que non só afecta o IBI, sino que afecta a transmisións. Pois miren, se usted deixara a verdad ou estivera informado, usted sabe que cando se fai un tema de patrimonio, un tema de transmisións, de calquer tipo, me dá igual, que seña a venta, un cambio, que seña unha herencia, pois realmente non se ten en conta o catastro. Nunca vin eu a verdade é que teño feito moitos temas de transmisións e nunca me tomaron en conta o que valía a finca no catastro. Absolutamente para nada. Ni unha rústica, ni unha que non son rústicas. E ninguna. A Hacienda fai unha valoración que non ten que ver. Toda a vida defendín e me gustaría que só houbera un valor por parte da administración que fora conocido e que fora para todos, que podía ser o de catastro. Pero eso non é verdad. E eso non funciona así. E eso non é verdad agora. Non foi nunca. O sea, cando alguén compra ou vende unha finca ou a hereda, non ten que ver a valoración que lle fai a Hacienda, e en algunos casos está transferida esa Hacienda á comunidade autónoma ou noutros non, pero nunca ten que ver, nunca se colle o valor catastral e dicir, usted ten este valor catastral e paga por isto. Non é verdade. Entonces non lle está afectando nada en esa dirección, posto que ese valor xa se fai nese momento. E se ten en conta fundamentalmente o valor real da zona onde está establecida esa parcela. Esa é a situación real. Non sei se o dicen ustedes para engañar a xente ou porque non o saben, pero mal ben me parece que teñen conocimiento suficiente para saber. Entón seguramente o dicen con outra intención. Entón non podemos estar de acordo con ustedes e non vamos a aprobar esta moción porque realmente consideramos que non teñen razón. E despois hai algunhas cousas que se argumentou a concejala do PSOE que para que vamos a argumentalas, claro. Estou perfectamente de acordo, neste caso, con eso que acaba de argumentar a concejala do PSOE de que sería excesivo levar o saneamento a todos os sitios onde non hai edificacións. O saneamento iramos levando, o iramos facendo, o estamos facendo, non é que o vayamos facer, non é porque non o pido a BNG, o estamos facendo en zonas onde hai máis demanda, onde hai máis intensidade de población e onde a xente está máis disponible a colaborar. Porque é verdad, e se poñéramos os pés no suelo, e se non queremos facer demagogia nin engañar a xente, que nun concello como este, como moitos máis, deste tipo rurales de unha densidade de población moi baixa, con unha extensión moi grande, levar o saneamento a todas partes sería excesivamente costoso. Sería negativo para os propios propietarios, porque habría que pagar o mantenimiento deso, e non nos olvidamos que o que paga o que gasta a administración sempre o pagan os veciños e os contribuyentes. Entón, por lo tanto, por ese lado, nosotros, para nada, e ademais para nada, vamos a fazer as inversións que nos diga o BNG. Faremos as que consideramos necesarias e, evidentemente, neste tema xa estamos facendo. Como estamos facendo en outros temas, que hai que seguir facendo obras e inversións de todo tipo. O mesmo en infraestructuras de carreteras, que de saneamento, que de alumbrados, que de deportivas, que de millores de servicios, que de todo tipo. Entonces, en cada momento, pues iremos dándolle e evidentemente, a parcelar no presupuesto, como é lógico, que non pode ser de outra maneira, a recaudación prevista para este ano. É lógico, ademais, non tendría sentido que fora de outra maneira. Se hai unha previsión, pues aparece no presupuesto. Como aparece sempre, as previsións que temos é que contamos que poden ser efectivas e que despois, máis ou menos, se cumplen nun porcentaje pois sempre elevadísimo. Non sei se hai alguna intervención máis. Sí. Ben, eu, como cando soy falar, ás veces, eu sei que meto a pata moitas veces e que me equivoco, entón, por si acaso, volvo a ler o que eu poño, porque eu dá-me a impresión que non leo o que escribo. Pensei que me equivocara. Non leo o que escribo. Cando éramos dous, pensei que me equivocara, entón, vou a ler. E volvo a ler textualmente como está redactado,
a ver se ten algo que ver co que ustedes dicen. Segundo punto, que o alcalde de Outeiro proceda a incluir nos orzamentos do Concello para o ano 2021 este incremento de recaudación de contribución anteriormente explicado. Só faltaría que non o incluya, pois incluirá os ingresos, digo eu. O destine na súa totalidade a levar o servicio de saneamento a todos os núcleos rurais do Concello. Se son 700.000 euros, pois mira, ninguén me impide legalmente, ninguén, coller e dicir, bueno, pois eu vou coller 700.000 euros e vou meter nunha partida de saneamento. Non é finalista, ni moito menos. É a mesma cantidad que recaudo dunha cousa, eu podo decidir políticamente onde invisto. Neso ou no que lle dé a gana, que é o que vai facer. Pero bueno, esa é outra historia. A todos os núcleos rurais do Concello, facendo previamente unha priorización destes núcleos por criterios totalmente obxectivos. Eu creo que aquí non fai falta ser moi espabilado para entender que, como pon entre paréntesis, urxencia, necesidade, custe, número de vivendas afectadas, etc. É que eu creo que é bastante claro. Daí a deducir que se está pedindo que dun ano para outro se poñan o 100% dos núcleos rurais do Concello, vamos, eu non sei onde... Perdonádeme, pero onde leestes isto, porque eu creo que é bastante claro se se quere entender. Outra cousa é que non se queira entender. Entón, se non quere entender, pois, bueno, pois que non se entenda e voten en contra, non pasa nada. Ora, o argumento non é que seña finalista ou que se diga que se leve a todos os núcleos, etc. A súa frase de donde hai máis demanda, xo fixemos, e sería negativo para os propietarios, é memorable, Eso vai interesar a moitos veciños e veciñas, que diga vostede que donde haxa máis demanda que se levará ao saneamento. Eso vai interesar a moitos veciños e veciñas, estou convencido, porque deito públicamente, quedando grabado, é unha boa cuestión. Logo vostede sempre se dice, non, é finalista, eso é ilegal, pero vamos a ver, hombre, se aquí facemos cousas ilegales, ou fan vostedes desde o equipo do goberno, cousas ilegales continuamente, trans os orzamentos 6 meses despois do que marca a lei. A conta será a prova se non sei cantos meses despois do que dice a norma. Os contratos menores, esos 16.000 euros de tope para cada un, pásase por o arco do triunfo. O do respecto da igualdade de mérito e capacidade nas contratacións ni se coñece. Modifícase un RPT para beneficiar a 2 ou 3 persoas concretamente, sin o informe de secretaría e sin ninguna negociación previa ca parte sindical, como marca a lei. O sea, cando nos dá a gana, pasamos da lei, facemos o que nos dá, o que nos parece bien. Pero ahora sí, cando se trata de recaudar e de cobrar aos veciños e veciñas, la lei está por delante e non podo moverme deso. Por favor, señamos un poquinho serios. E remato. E última cuestión. E dixo usted moi ben. Ao final é unha decisión política. Nos propoñemos e usted políticamente decide. Entonces ustedes terán que decidir, escoller, que van facer con ese diñeiro que van recaudar a maiores. Van seguir facendo obras faraónicas que ninguén pide, seguirán a construir xuguetes para non sei quen, seguirán subindo o salario que a ustedes lles pareza, amiguetes por suposto ou algo máis, ou contratar persoal ás gallas para pagar favores políticos. Esa é unha forma que poden investilo. E a outra forma en que poden investilo é en levar o saneamento aos núcleos que se poida co diñeiro que haxa dunha forma prioritaria onde sexa máis necesario e, por que non, ao mellor un criterio pode ser a rentabilidade, non digo que non, pero polo menos meter ese diñeiro neso e non facerlo pagar aos propios veciñas e veciños para que o teñan, que eso é o que non é aceptable. É escoller en que se van meter os cartos, en obras que ninguén pide, en cousas faraónicas que costan centos de miles de euros, ou ben en levar o saneamento a eses núcleos que se poida, pouco a pouco, como nós pedimos nunha moción hai uns meses, sin haber este diñeiro extra ou a maiores que vai vir, que dunha forma priorizada, depois dun estudio previo, vendo de forma obxectiva que eran os núcleos rurales que tiñan maior necesidade ou os criterios que se decidira, que se foran facendo pouco a pouco, que tamén votaron en contra, ademais, non? Ademais tamén votaron en contra. Vale, parece ser que en Outeiro é inaccesible, non podemos ter nunca xa máis, porque non o podremos pagar, ou sería negativo para os veciños, os propietarios, como usted dixo, ter o saneamento en todos os núcleos. Eu non sei como fan, pero eu vexo que a maioría dos concellos que eu coñezo, pouco a pouco, uns avanzando máis, outros avanzando menos, van elevando o saneamento aos seus núcleos rurais, pouco a pouco. É que é grave, Eso que se diga que non se pode levar o saneamento a todos os núcleos porque non sería rendable, caramba, estamos dicindo, cerremos o rural, Cerremos o rural, non é rentable, non levemos o saneamento. Non seña que aí só hai 3 veciños, non lles vamos levar o saneamento para 3 veciños na máis. Que se amañen como poidan. É o que me están dicindo vostedes.
Eu non digo que se faga dun ano para outro, non digo que se faga de repente, non nada deso, só digo que habrá que ir facendo pouco a pouco e non dicir, non, a esas non se pode facer porque sería moi caro facelo. Eso non é aceptable nun goberno, non é aceptable. É moito máis cando vemos como están a gastar os cartos. Pois están dilapidando, literalmente, dilapidando. Logo, paganse as facturas con máis dun ano de retraso, etc, etc. Así é, ese é o que está pasando. E usted sabe perfectamente. Ou é que non se pagan facturas con máis dun ano de retraso neste Concello. Esa é unha realidade. É unha realidade. E o que van usar estes cartos é para seguir facendo cousas dese e tapar os buratos que crearon co seu dilapamento, co seu despilfarro todos estes anos. Iso é o que van facer, que é unha desgraza. Os veciños e veciñas do Concello vamos pagar un montón de diñeiro en IBI, que se fora ben empregado hasta podía ser aceptable, pero o problema é que vai ser empregado para tapar os seus buratos e non para dotar dos servizos necesarios que necesitaría o Concello de Outeiro de Rei. Eu creo que é bastante razonable. E logo, por favor, eu lo pido, lean as propostas, porque eu creo que son bastante claras, e cando me equivoque direino, pero neste caso non é iso. Nada máis, se me estendí moito, perdón. Gracias pola súa clase, que xa a conocemos porque é repetitiva cada moi pouquinho tempo. Entón, gracias pola súa clase, pero nosotros vamos seguir a nosa línea política como levamos desde fai moitos anos e evidentemente o Bloque, por moitas clases que nos queira dar cada poucos días ou cada poucos plenos, non a vamos a modificar. Ten a palabra a responsable do PSOE para facer a súa argumentación que considere necesaria. O título da súa moción, eu creo que está tamén moi claro, referente a que o Concello invista os cartos recadados pola nova valoración das leiras dos núcleos rurais en levar o saneamento a eses núcleos. Eu creo que está ben claro que pon o título. Só por un lado. E por outro, penso que non se trata de que sexa rendible ou non esas obras de saneamento. Trátase de pensar se son factibles. Ese Concello podería manter semellante gasto en lugares que nunca van ser habitados. Eu penso que hai que velo por ese lado. Nada máis. Non é priorización, é cuestión de razoamento. Non dialoguen que se acabaron as intervencións. Mire, é que teño que estar perfectamente de acordo con usted, representar todos hoy neste caso. E non porque coincidamos ideológicamente, evidentemente, pero é que é evidente. O que acaba de decir usted é o argumento do que o representante do Bloque non quiso entender cando ele dixe que non poderíamos levar e onde non poderíamos. Pois claro, eu, en términos políticos, sempre falo en plazos razonables, evidentemente, porque, claro, que poderíamos decir que, oye, que ao mellor o saneamento se pode levar a todos os núcleos, depende da que perspectiva de plazo vexamos, pero a mí me parece que en política, cando non o facemos en plazos razonables, o único que facemos é engañar a xente. E despois, cando un partido como o Bloque, que ven aquí, a decirnos que levamos o saneamento a todos os núcleos rurales de Outeiro de Rei, un concello de 5.000 habitantes, de 133 km, de 180 núcleos, e resulta que goberna na capitalidade da provincia, ou que goberna, pois non sei, 18 anos, resulta que non ten auga nin nos núcleos de población, non ten nin auga. E cobra o IBI como 2 puntos máis que a nós. Así dese orden. Entonces, a mí que non me gusta falar dos concellos do lado, pero é que a veces non me queda máis remedio, porque ustedes son os responsables de gobernar en certos sitios, o mismo que pode pasar co goberno central ou que a Xunta, cando toca. Evidentemente, pois claro, desde a oposición se pode pedir todo, se pode dicir, oiga, levamos o saneamento a todos os núcleos rurales. Se depois o mantenimiento costa moito e non se pode pagar, pois ben, o dixo a representante do PSOE, pois ao mellor non convén facelo, porque ao mellor nunha aldea pequena, como pode ser a miña, que a xente ten fincas enormemente grandes ao lado da súa casa, pois se lle levamos o saneamento e depois lle cobramos o mantenimiento, que evidentemente lle temos que fazer, que non temos outra situación e outro remedio, pois evidentemente eso vai ser antieconómico, vai ser moi difícil. Primeiro, xa vai ser moi difícil de acometer ese tipo de obras, pola distancia e dispersión que pode haber. E segundo, polo coste desa dispersión, porque habría que fazer ou moitas depuradoras ou moitos bombeos, unhas redes enormemente largas, e entón iso é o que eu considero que é moi difícil poder chegar a todos os lados. O que pasa é que, bueno, na política cada un pode fazer como queira. Hai algúns que se dedican a fazer demagogia e a facerlle creer a xente que se vai facer todo, e claro que se pode facer ao largo do tempo, ao mellor no próximo siglo, pero o que está claro é que se falamos da realidade,
pois se a ciudad de Lugo, a capital da provincia, non ten auga en todos os núcleos rurales e en todas as parroquias, pois, claro, home, ao mellor temos mellores servicios en algunhas cousas, non o sei, pero é que os mesmos representantes que gobernan en Lugo nos veñan a dicir que a ver porque non poñemos núcleo non poñemos saneamento en todas as parroquias, pois a verdade é que me parece unha tomadura de pelo é un pouco de parecer que os demais non nos enteramos de nada, non? Señor Ferreiro, usted escriba o que queira e diga o que lle dé a gana. E nosotros leeremos o que queiramos e escoitaremos o que dice. Vale. E nosotros en ningún momento dixemos que tiñamos que levar que eso que era ilegal, o sea, que era, digamos, o impuesto directamente para iso. Non, o que pasa é que tal como plantea usted, eu creo que a representante do PSOE interpretou así, eu tamén o interpreto así, e me parece que é lógico, se usted me dice, o dinheiro que recaude nesto, meto nesto. Pois eso é, aunque legalmente, evidentemente, non é así, nin hai por que facelo, pero evidentemente sería como un impuesto finalista. E evidentemente nosotros non vamos a facer eso. Non vamos a facer eso porque nos vamos a ter en cada momento en conta onde temos que invertir o dinheiro. E evidentemente nada máis lexo de fazer o que nos diga o Bloque. Porque además o Bloque leva 40 anos presentándose neste Concello a facernos ofertas moi atractivas aos veciños, pero nunca os votaron, co cual non deben estar moi de acordo con ele. Esa é a cuestión. Esa é a cuestión política. Eu non dixen que era ilegal en ningún caso. O sea, non é ilegal levar o saneamento a ningún núcleo. Non é ilegal leválo a todos. Non. Eu non sei de onde sacou usted eso. Ninguén nos impide, evidentemente, dedicar todo o diñeiro da recaudación do IBI a saneamento, pero non nos parece lógico, porque hai máis necesidades que levar o saneamento, evidentemente. A maioría dos concellos non teñen saneamento en todos os núcleos, non é verdade. Eso nin de lexos. E de facerlle pagar aos veciños é mentira. Sencillamente é mentira. Nosotros, cando propoñemos aportacións por parte dos veciños, é voluntario se queren chegar a fazer un convenio con nosotros para que iso vaya máis rápido. E nada máis. E me parece lícito, normal e lógico. Porque o que quere fazer un esforzo para ter un servicio máis rápido, pois, lógicamente, non ten nada de malo. E sobre todo cando é un servicio que vai ser moi difícil e que vai costar moitísimos anos e é que algún día se pode conseguir ao largo de moito tempo que ese servicio se generalice absolutamente para todos. Porque, xa o dixen antes, e calquera que conozca algo da construcción de un saneamento e de como hai que fazer as infraestructuras e o costo que teñen, evidentemente deberíase dar conta que chegar a moita población, a moitos núcleos, moita población, a mellor non tanto, porque os núcleos máis concentrados, bueno, os máis concentrados xa o teñen, e hacia os máis concentrados seguimos traballando, porque é o lógico e é o de sentido común e é o normal, non? Ahora, chegar á inmensa maioría dos núcleos sí que é enormemente difícil, enormemente costoso, e desde logo, excepto que algunha administración, como pode ser a Unión Europea ou o Goberno Central, que ademais parece que vamos a ter moito diñeiro, pero non sabemos nin a quen van a dar, nin como van a repartir o goberno de ustedes, que son sempre tan claros, pero ao final me parece que vai chegar o diñeiro da Europa e ainda non sabemos para onde vai ir e algunha administración non vamos ter nin idea que é o que vamos poder fazer con el, se é que nos dan algo, porque teño as miñas dudas, porque máis ben o que intentaron foi sacárnoslo que non dárnoslo. Pois, señores, nosotros que quer que lle diga, nosotros non podemos apoiar esta moción porque a verdade é que non hai por onde collela e nin é lógico que dediquemos uns impostos determinados a algo finalista, nin nosotros temos máis alá que ver nunha decisión de catastro que é a recaudación que nos toque, nun imposto dos máis baixos que hai establecidos, porque estamos casi no mínimo, non estamos no mínimo, pero moi cerca, moi por debaixo de algúns concellos, e moi por debaixo de algúns concellos que, como lle acabo de dicir eu, non teñen nin auga nas súas parroquias, o imposto do IBI, e cos outros impostos tamén, facendo xa este tipo de instalacións e de obras en algúns núcleos, sobre todo nos máis poblados, e desde logo, evidentemente, a nosa política de inversións por moitas clases
que nos dé o Bloque cada certo tempo, pois non a vamos a cambiar. Non a vamos a cambiar porque nós somos previsibles. Nosotros decimos a verdade a xente, nosotros cando vemos que é moi difícil fazer unha cousa decímolo, a pesar de que usted nos amenaza, oiga, pois xa o sabrán os veciños, pois xa o sabrán, claro, estámoslo grabando en público, estámoslo transmitindo ahora mismo, por decisión propia deste equipo de goberno, que tampouco non o fan moitos concellos, é menos do noso tamaño. Entón, nosotros o que queremos é que a xente sepa o que dicimos, porque nós o que decimos sempre, facémolo e mantémolo. Entón, somos previsibles e en base a eso, pois eu creo que seguramente habrá máis cousas, pero en base a eso, pois mantemos o goberno deste concello ao largo de moitos anos. Espero que o equipo de goberno, seguramente este alcalde pola súa edad non será tanto tempo, pero o equipo de goberno do PP, pois espero que o manteña moitísimo tempo, porque a coherencia está clara e nosotros sempre somos claros, e sempre lle decimos a xente a verdad. E evidentemente, nosotros cumplimos ca legalidade e no tema da recaudación, como no tema de outros temas, pois tamén a cumplimos. E ademais, tamén pode ser comparable con concellos gobernados por outras forzas políticas, especialmente por ustedes. E como non me gusta falar moito deso, e menos deste tipo de temas, pois de momento non vou entrar en eso, pero se un día o tivera que facer tamén o faría, porque as comparacións a veces dicen que son odiosas, pero en política a veces son moi necesarias para que se vexa o que se dice cando se está na oposición e o que se dice onde se goberna. Non sei se quere manter a moción ou quere retirala. Mantela. Pois vamos a votar a moción. Votos a favor da moción. 2. Votos en contra. 8. Abstencións. 1. Queda rexeitada. Temos unha moción do Grupo Municipal Socialista que ten a palabra a súa representante para defenderla. Ben, no pasado pleno do 25 de febreiro de 2021, os concelleiros e concelleiras que formamos parte deste pleno atopámonos con diferentes puntos de contido que había que tratar en profundidade. Unha moción do Grupo Municipal do BNG, unha moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, unha moción do Grupo Municipal do PP, rogos e preguntas, ademais dos 5 puntos que deberían ser tratados e aprobados relacionados co goberno deste Concello. A maiores e pola vía de urxencia, o Grupo do BNG máis o Grupo do PP decidiron presentar cada as súas mocións que non constaban na orde do día. En resumo, asuntos con moitísimo contido que argumentar e discutir e con moita importancia para o noso Concello. Chegadas ás 15:45, esta concelleira e voceira avisou na briga de ter que abandonar o desenvolvemento do pleno, pois motivos laborais así o exixían, polo que non puido participar do debate e votación da moción do BNG nin escoitar as contestacións por parte do señor alcalde ao rogo e as preguntas que o seu grupo presentaran tempo e forma. Un análise de todo isto leva a pensar no desagravio e marxinación do Grupo Socialista representado pola súa voceira como consecuencia dunha decisión por parte do Goberno Municipal en relación coa celebración deste órgano no que estamos hoxe e que foi aprobada nas orixes desta legislatura. Estes feitos demostran que por parte do Goberno Municipal non se amosa ningunha sensibilidade ante as realidades de cada un dos componentes da oposición neste Concello, xa que non é a primeira vez que o noso Grupo Municipal lle amosa o noso desacordo co horario da celebración dos plenos. Un goberno debe facilitar o debate e a transparencia dos seus órganos e o tempo é crucial para iso. Segundo o artigo 123 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, corresponde ao Pleno, entre outras atribucións, e como di no seu apartado C, a aprobación e modificación dos regulamentos de natureza orgánica, e terán en todo caso natureza orgánica a regulación do Pleno. Pensando que todo isto se podería ter evitado se os horarios dos plenos fosen acordados e celebrados segundo os poucos ou moitos contidos que se presenten en cada ocasión, sometemos a consideración do Pleno do Concello de Outeiro de Rei o seguinte acordo. Primeiro, chegar a un consenso nos horarios da celebración dos plenos do Concello de Outeiro de Rei e segundo, estudar a posibilidade de adaptar a hora da celebración do pleno segundo os contidos que houvese que tratar neles. Vale, nosotros, eu non estou ni siquiera seguro se podemos tomar un acuerdo para despois andar variando os horarios. Evidentemente, excepcionalmente se poden variar porque o pleno de hoxe incluso se varía o día, non? Pero, bueno, non? Sí, pero pode falar agora ou despois, non? Cando lle dé a palabra falará, pero non se preocupe que usted terá os seus 2 turnos para falar.
como se nos dá unha condición ahora mismo especial, que o señor secretario non vai a poder asistir os jueves porque tomou posesión como secretario titular en outro concello e aquí está como secretario acumulado, pois vamos a vernos na obligación de cambiar os plenos dos jueves. En ese momento podemos tamén estudiar un pouco o horario, se se pode modificar ou non. Eu non sei se é posible tomar un acordo onde diga que según os contidos en cada momento se pode variar. Me parece que non sei se eso é posible. A veces eso tampouco é posible porque nos poden chegar mocións de urgencia ou preguntas moi de última hora. Pero bueno, entonces eu o que lle quero anunciar é que supoño que de cara ao próximo pleno tomaremos un acordo modificando este tipo de cousas. Entonces, en función deso, pues veremos un pouco o que podemos facer. Agora ten a palabra o representante do BNG se quere decir algo neste punto do orden do día. Moi breve, en principio manifestarnos que no fondo do asunto estamos completamente de acordo, non é un horario lóxico en ninguna maneira, tendo en conta, ademais, que a maior parte ou varios concelleiros somos non profesionais, co cal temos que vivir do noso traballo, e o feito de que señan a esta hora pois é un agravio importante, e non falo por min que poda adaptarme, pero si sei outros casos, como pode ser do compañeiro do PSOE, a compañeira Elvira, ou os anteriores dous portavoces que tuvo o BNG neste concello, que eran os dous autónomos tamén, co cal é un problema importante. Acabamos de hoxe ver a dimisión dun compañeiro tamén que, por o que fose, non podía levar a cabo o traballo que lle exixía as responsabilidades que lle exixía o cargo de concelleiro, co cal debería se lle facilitar. Pero tamén hai que ter en conta a propia cidadanía. Nós, no ano 2015, presentamos unha emenda ao pleno de organización onde se falaba xa que se puxeran os plenos ou ben a partir das 8 da tarde ou ben o propio sábado pola mañá para que a cidadanía puidera participar dun xeito activo e non vale de internet para xustificar para xustificar eso, non é suficiente. E logo, se se ten en conta, pois, por exemplo, eu recordo que xa se cambiaron os plenos, eu personalmente levo 6 anos de concelleiro, xa se cambiaron unha vez os plenos porque o señor alcalde naquel momento coincidía que tiña a Xunta de Goberno da Diputación e pareceu-nos normal adaptarnos, neste caso, ás necesidades que tiña o alcalde. Hoxe cambiouse porque o señor secretario non pode compaxinar co seu outro traballo que os plenos señan os xoves. Bueno, vale, haberá que facelo, pero se fai, neste caso, por dúas persoas que viven dese traballo, eu creo que tamén se debe ter en conta as persoas que non vivimos deso, a hora de poñer os horarios e a frecuencia dos propios plenos, non? Co cal, solicitar, unirme á solicitude da compañeira, de que se estudie a mellor forma de casar os intereses de a maioría do número máis grande posible de concelleiros e de concelleiras e tamén a propia facilidade para que os veciños e veciñas do concello poidan asistir ou poidan velo no seu caso, non? Pero bueno, os plenos a estas horas, non? Porque logo a unha de mediodía vai ser completamente, bastante difícil, non? Bueno, a que empecen agora, nada máis. O bloque sempre nos dá algunha clase. Evidentemente, se creen, eu creo que iso creen, porque o dice tan convencido que nos representan a todos os veciños e a toda a sociedade. Cando ten unha representación mínima. Pero bueno, eso non lo dicen aquí, dicen con moita frecuencia. Dicen no Congreso dos Diputados que dicen que representan a Galicia e teñen un diputado e ademais 20 e pico. Bueno, en moitos sitios dicen eso. Entonces, evidentemente, eu xa lle acabo de decir a propoñente da moción que evidentemente vamos a discutir este tema, vamos a ver e vamos a ver que poñemos. E evidentemente se vai a aprobar ca maioría dos concejales, ou sea, ca maioría, co interés da maioría. Por lo tanto, pois esa clase que nos acaba de dar, pois realmente case podía forrar porque non dice máis que obviedades. E despois, evidentemente, pois algún lles pode caer mellor, outro lles pode caer mellor, outro lles pode caer peor. Evidentemente, cando nos presentamos a un tema de representación dos veciños, pois en función do sitio onde nos poñen, pois nos toca estar en unha dedicación exclusiva, estar sen ela, estar na Diputación Provincial de Lugo, ter dedicación exclusiva na Diputación Provincial de Lugo, non a ter outros cargos da administración ou ser funcionario onde ten toda a libertad para poder ir a calquera pleno e manter o seu salario igual,
e outros que é autónomo pois non o mantén, pero bueno, esa é a sociedade que nos demos entre todos, a legislación que nos demos entre todos, e na cual nosotros temos que convivir, e para eso non necesitamos clases porque o sabemos todo o mundo e conocen a todos os ciudadanos. Entón, desde ese punto de vista, pois casi nos aforrábamos o tempo que eu lle dedico ahora a decirlle a usted que non necesitamos esa clase e o tempo que usted lle dedicou á clase. E con respecto á compañera do PSOE, pois xa lle digo que falaremos e veremos de cara ao próximo pleno como podemos cambiar, porque temos algunha circunstancia que nos obriga a cambiar e despois, pois, en este tema do horario, pois, non sei, xa veremos a ver o que opinan a maioría dos concejales. E en función de eso veremos un pouco a situación e veremos de adaptarlo o mellor posible. Sí. Simplemente quero que teñan en conta que, ainda que sexamos da oposición e vostedes teñan a maioría, representamos a xente. Eu penso que teñen que ter en conta, son veciños que o mellor algunha vez votaron a vostedes. Entón, polo menos ese respeto. E nada máis, eu espero que sí, que teñan en conta. A min pareceme moi importante que teñan en conta a importancia deses contidos que se poden tratar maiores ou menores, que haxa máis ou menos. Xa sei que hai emocións de último momento que poden aparecer, pero aparte diso, que o pleno pasado xa tiña moitísimos contidos de por sí, encima a maiores apareceron as outras mocións, entón hai que pensar niso, tamén hai que ser precavidos e pensalo de antemán, e nada máis. Non sei se hai alguna intervención máis. Bueno, pues nosotros tampouco non é que vayamos a aprobar esta moción, porque non, simplemente eu me comprometo a que eso vamos a modificar, supoño que no próximo pleno, para non estar con unha situación de dificultad pero temos que verlo entre todos nós, e cando vexamos, pois trataremos de ver a situación. Entonces, non sei, podemos deixar a moción encima da mesa, nosotros tampouco a podemos aprobar, porque tampouco vamos a aprobar algo que despois podremos chegar a un consenso ou non, non sei se vamos chegar ou non, aquí dice, o cual non me parece mal esta proposta, pero bueno, decirle agora que aprobarlle esta moción e despois ao mellor non poder chegar, ou ao mellor sin chegar, estudiar as posibilidades e que vamos a estudiar. Se quere, se emendamos e sacamos o primeiro punto, o segundo, estudar as posibilidades de adaptar o horario de celebración dos plenos, pois eso podemos aprobar. Con ese punto só poderíamos aprobar. Bueno, pois entonces, por parte nosa non temos máis nada que decir e nada máis. E nosotros, nada máis lexos de non ter en conta a ciudadanía, porque que se non tuveramos en conta a ciudadanía, que o tempo que levamos aquí bastante mal nos iría, non? Entonces, evidentemente que temos en conta a ciudadanía sempre, en todo e en todos os casos. E iso simplemente se vai vendo ao largo do tempo nosotros, ademais, justamente con quen temos as obligacións, con quen as temos única e exclusivamente que a ciudadanía do Outeiro de Rei. Eso está clarísimo e intentamos demostrarlo todos os días. O que pasa é que o 100% da ciudadanía e a representación da ciudadanía, pois cada un ten a que lle dá a ciudadanía. Nin ten máis, nin ten menos. En este caso ou en calquer outro caso. Bueno, pois pasamos a votar con esta modificación da moción, eliminando o primeiro punto e deixando solamente o segundo. E votos a favor da moción. Unanimidade. E agora temos un rogo de... Temos dous rogos. O primeiro... Temos dous? O primeiro, o do xe, é o segundo do nacionalista galego. Porque o bloque non o teño aquí, lá onde... Eu creo... Bueno, a ver. Primeiro, rogo do partido presentado por Mari Carmen Acacio López na súa concelleira de voceira, na súa condición de voceira do Grupo Municipal Socialista do Concello de Outeiro de Rei, polo que roga que despois de rematadas as obras de mellora da estrada Luz 115 que une Outeiro de Rei co Concello de Castro de Rei, e vendo que a altura do Donxo, na intersección da variante que une esta estrada coa provincial LU 3806 non existe sinalización vertical que indique o stop, que si se mostra no horizontal,
Presentamos a nosa petición para que se coloque un sinal vertical que advirta da obrigación de parada que hai que facer ali para acceder a esa estrada provincial. Do mesmo xeito, solicitamos unha revisión dos puntos conflictivos nas estradas municipais e que coloquen espellos de orientación naqueles nos que a visibilidade é escasa e faciliten así a conducción segura. Sí que tiña, pero pensei que tiña como pregunta. Vamos a ver, aquí necesito unha aclaración. Necesito saber cal é a carretera 3806. Hacia Mosteiro. Bueno, Mosteiro máis, sí, hacia a prisión de Boix, por diante a prisión de Boix. Diante a prisión de Boix é por aí, non? Sí, sí. Bueno, pois é 3906. 3906, que me parece que xa me di conta agora. Pero hai outra cuestión que tampouco teño clara. Eu a mellor me imagino de onde está falando usted, pero me dice aquí la de Boix na intersección variante que une a 3806 no occidental. Nos solicitamos unha revisión dos estados municipais. Cando dice no final do párrafo que hai que facer ali para acceder á estrada provincial. Sí, que non hai stop vertical. Entón, pola noite non hai ninguna estrada provincial. Vale. Entonces, por eso estaba un pouco confundido. Me parece que debe de ser na intersección que se fixo desde el 115, unha carretera nova que se abriu fai pouco e que conecta que vai hacia a prisión de Boix. Sí. Vale, pero esa non é unha estrada provincial. Entonces, bueno, pois hai un estado no suelo, realmente a circulación se deriva toda por ese lado e apenas vai polo outro lado. Bueno, non consideraran moi necesario cando se fixo esa estrada poñer un estado vertical, pois xa veremos. E cando se refiere ao segundo rol, que non nos leu o secretario, leo, non xa sei. Mesmo xente solicitamos unha revisión dos puntos conflictivos nas estradas municipais e que coloquen espellos de orientación, aquelas nos que a visibilidade escasa facilitase a conducción segura, pois, bueno, normalmente xa o estamos facendo e seguramente non son suficientes, pero, bueno, son traballo de mantenimiento constante e que, bueno, digamos, eso é un pouco o mantenimiento das vías públicas, como pode ser os bacheos, a reparación, e de vez en cando vamos poñendo algún máis onde consideramos onde hai peticións que vemos que están fundamentadas e que son necesarios poñerlos. Despois tamén se van deteriorando e a veces rompendo por vandalismo ou simplemente polo deterioro do tempo e como tema de mantenimiento se suelen ir facendo. Rogo do BNG. Referido ao arranxo e correcto mantemento da ruta arqueolóxica do Cordal do Acevedo. Ao longo do Concello de Outeiro de Rei están documentadas alrededor de 180 mámoas, con unha antigüedade superior aos 5.000 anos que se atopan nun estado de conservación de regular a malo. Por a documentación e as referencias orais desapareceron máis de medio cento e outro número importante sufre continuas agresións sen que se tomen as medidas máis elementais para evitalo. O Concello é responsable, xa que segundo di a Lei de Patrimonio Cultural, ten a obriga de protexer e conservar os bens patrimoniais que se atopen dentro do seu ámbito territorial. En febreiro do 18, este grupo político, BNG de Outeiro de Rei, presentamos unha serie de preguntas en relación ao estado de conservación de ditos bens patrimoniais, artísticos e culturais. Desde esa data, desde o Concello creou unha senda arqueolóxica conhecida como a Ruta Arqueolóxica do Cordal de Acevedo, entre os límites das parroquias de Martúl, Aspai e Parada. Ao longo do percorrido non só se pode ver a necrópole megalítica do Acevedo, que dá nome á ruta, senón tamén nos atopamos con distintas medorras, túmulos, petroglifos, a maior parte destes catalogados e incluso dous deles, a medorra 1 do Acevedo e o petroglifo de Penaserrada, teñen a consideración de vir. A día de hoxe, despois de pasado o inverno, o camiño atópase intransitable en algúns sitios. En algúns puntos falla a información, xacemento romano Acevedo, por exemplo, e os sinais están tirados no chal e non facilitan o camiño a seguir. Ou o máis grave, a propia ruta tamén se está a utilizar como vertedoiro de lixo, entre os túmulos de Pascuais e a medorra de Acevedo 4, xa que nela podemos atopar, entre outros, refugallos de obras, radiadores, bolsas de plástico, inodoros, etc.
ou noutros, como nos túmulos de Coto e Province 3, recentes traballos forestais non respetaron a distancia de seguridade establecida pola lei e pensa rodeiras da maquinaria pesadas a rentes da coiraza, producindo danos que nós non podemos cuantificar. Por todo iso, polo que dende o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego facemos o seguinte rogo, que dende o Concello se tomen as medidas oportunas para reparar estas situacións que supoñen un desprezo total e absoluto polo legado dos nosos antepasados que ofrecen unha imaxe moi negativa do noso Concello. Nin temos ningún desprecio polos nosos antepasados, nin creo que ofrezcamos unha imaxe moi negativa do noso Concello. Evidentemente, a ruta arqueolóxica do Acevedo circula por onde circula. Fai moi pouquinho tempo, además, que a creámosla precisamente para poñer en valor esas medorras e para intentar facer un mínimo de conservación a esas medorras e a esas vic, e o seguiramos facendo no futuro. Pero eu dixen ainda fai pouco tempo, por algo que saliu na prensa, que non sei se foi do BNG, xa non recordo quen foi, pero creo que sí, con respecto a rutas de senderismo, que me parece que non se refería a esa, que non están en perfectas condicións en algunhas épocas do ano, e que a utilización por parte dos veciños, dos propietarios de fincas, dos que teñen que sacar madeira, etcétera, pois a veces as teñen que utilizar e evidentemente non están, crean algunha situación de deterioro, non? A propia señalización, etcétera. Entonces, esas rutas, nosotros vamos a facer un mantenimiento pois todos os anos, o cual é un incremento do gasto, como decíamos antes, a maiores, e que supón unhos recursos que hai que dedicar ano a ano. A veces casi son tan elevados o mantenimiento como a propia creación da propia ruta e da limpieza deses propios entornos. Pero nosotros o que sí temos que facer e o que sí vamos facer e o que sí non vamos a negar é que nosotros vamos a compatibilizar perfectamente ou intentar compatibilizar perfectamente a cultura, a utilización deste tipo de rutas para que a xente as poida practicar, pero tamén o vamos a compatibilizar cas necesidades que teñen a xente da zona do entorno. Evidentemente, se nosotros prohibíramos que por aí pasaran tractores, que por aí pasaran a posibilidade de madeira, esas rutas non se deteriorarían tanto, pero entonces todo o que estamos conseguindo por un lado estamos perjudicando por outro. Entonces, evidentemente, nosotros vamos a manter esa línea de equilibrio entre unha cuestión e outra cuestión. Está claro que nós temos interés en eso, porque senón non habríamos creado nin mantido estas rutas e varias máis que temos dentro do Concello. Está claro que temos intención e que nos interesa manter este patrimonio, pero, bueno, tamén é verdad que as competencias de mantenimiento do patrimonio está claro que non son só dos concellos. Todas as administracións teñen obligación nese tema. Preguntas do BNG. Pregunta referida ao pago por parte da veciñanza da urbanización das rúas no Concello de Outeiro de Rei. Durante os últimos tempos leváronse a cabo obras para a urbanización de distintas rúas no Concello de Outeiro de Rei, obras que tiveron un elevado custe. Ao mesmo tempo parece que están previstas máis obras deste tipo ao longo do noso Concello. E por iso, polo que dentro do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego formula a seguinte pregunta: canto pagaron as persoas propietarias da parcela ou vivendas que lindan con estas rúas que acaban de urbanizarse? Pois, sinceramente, eu a veces as preguntas e as intervencións do BNG non as acabo de entender, porque o mismo nos dice fai un rato, nos critica, porque en algún tipo de servicio lle cobramos aos veciños ou chegamos a acordo cos veciños para que colaboren, mellor dito, para ser exactos, na financiación de infraestructura que non cobramos, porque temos axudas de outras administracións, porque conseguimos axudas de outras administracións, pois parece como se tuvera gana de que lle cobráramos. Pois a resposta é que non pagaron nada. De acordo? A segunda pregunta debe ser referida á instalación da fibra, non? Sí. Pregunta, sábese, tendo o Concello motivo polo que os traballos de instalación da fibra óptica están paralizados? Sábese cando se van retomar estes traballos e, polo tanto, cando se vai a levar o servizo aos fogares que están esperando por ele dende fai xa anos?
Pois, sinceramente, isto non é unha competencia do Concello. Outra cousa é que o Concello está implicado en este tema, está implicado incluso non só no empuxe, digamos, para que estas cousas se fagan, senón que está implicado incluso para crear infraestructuras que vamos a intentar crear alguna pequena infraestructura para que estes desarrollos tecnológicos se fagan ca máxima velocidade posible. Neste momento, pois non sei se neste momento algunha empresa está facendo algo. Evidentemente, fai moi pouco tempo que entraron en servicio redes de fibra óptica en algunhas parroquias do municipio. Está en perspectiva que nun plazo non moi largo entre outras, pero dada a dispersión e o tamaño do Concello, pois seguramente levará algo de tempo. A nosotros nos gustaría que isto fora moi rápido. Nos gustaría que, por exemplo, o Goberno de España, que anunciou fai pouco tempo que iba a chegar ca posibilidade de ter fibra con unha velocidade alta a todos os núcleos rurales, o fixera con cargo aos presupuestos do Estado ou da Unión Europea, e que os concellos nos tuviéramos que implicar. Pero eu creo que, por desgracia, nos vamos ter que implicar. Nosotros já estamos decididos a implicarnos, non nunha inversión moi importante, porque non podríamos, pero sí que nos vamos a implicar para que a máis amplia posibilidade do Concello teña a fibra óptica, porque creemos que é unha necesidade e un avance moi importante, e como queremos estar á cabeza dos servicios no noso Concello para seguir mantendo ese eslogan de Outeiro de Rei, Concello de Futuro, e sobre todo para seguir mantendo que é un Concello atractivo para a xente de outros concellos que ven a vivir aquí, e que o demostramos desde fai moitos anos e sigue facendo, e que por algo será. Entonces, en base a todas esas cousas, evidentemente, nosotros faremos un esforzo. E creo que hai máis preguntas, pero non vamos a contestar máis, porque creo que un pouco tamén, tendo en conta o que plantea a representante do PSOE, de que se alargan os plenos moito, e tendo en conta que a administración como a Diputación de Lugo non nos permite aos grupos da oposición, aunque señamos mayoritaria, máis de 2 preguntas, pois eu creo que o lógico é que respondamos 2 preguntas de cada grupo, se as plantean, evidentemente, ou rogo, e que con eso rematemos o pleno. Entonces, non habendo máis asuntos, levantamos a sesión. Moitas gracias a todos. Por suposto, estas preguntas se poden plantear.